certo que non. Non é fácil, hai que saber estar. Os comezos son moi duros cando tes que aguantar Tanta desigualdad, o invadidos pola campaña electoral, polo Partido Popular, por debates irracionais, por chantaxes emocionais. isto acaba de empezar. Relaxos fin rapaz, Vaxe onde te verás, se estás disposto a calar, hai que aceptar tantos cambios pois será que non cambiamos xa. o noso xeito de actuar, O xeito de expresarnos. Se algo non funciona, non o deixes quedar. Se algo non vai ben na túa vida, telo que cambiar. Se estás cansado de ter que te arrastrar, tes que facer uso dos teus dereitos como cidadán. Son 4 anos por diante os que nos agardan, non che son do noso agrado, danos pouca esperanza. Se algo non funciona, non o deixes quedar. Se algo non vai ben na túa vida, telo que cambiar. Se estás cansado de ter que te arrastrar, tes que facer uso dos teus dereitos como cidadán. Con paus, pedras, si é preciso. Con paus, pedras, sin permiso. Con paus, pedras, si é preciso. Con paus, pedras, sin permiso. con pedras sin previo aviso, con pausa abrindo camiño, con piedras derrocando inimigo, si é preciso. Paus, pedras, si é preciso.